Eu non creo nas verdades absolutas, non creo que existan, eu non considero que a teña, e o que si é bo é que cada un crea na súa propia verdade, pero que este convencido de que sempre será perfeccionable e que os outros tamén teñen unha parte de razón. Estamos desenvolvendo un plan de implantación das novas tecnologías nos centros educativos, conhecido como Plan SIEGA, Servicio de Formación e Educación en Galicia. He dicho que no. Galiza precisa un presidente dialogante, un presidente disposto a buscar solucións, un presidente construtivo, pero un presidente que cando vai a Madrid fale de tú a tú, de presidente a presidente. Hai un país novo que aposta pola tecnoloxía e a innovación. E temos que pasar a un goberno que meta o país definitivamente na modernidade. E para eso é necesario investir menos en cemento inútil e ir máis en política social. Hai un país novo, con pensións dignas. Lamentamos o noso proxecto no nacionalismo. Nosotros somos nacionalistas antes que calquera cousa, pero nos nota moito que somos xente de esquerdas. Hai un país novo, con igualdade para as mulleres. Con máis garderías. Cunha sanidade pública de calidade. É necesario buscar unha nova financiación sanitaria e rematar cas listas de espera. A meu compromiso é asegurarlle aos cidadáns por lei que non van ter que esperar máis de 60 días para poder ser atendidos na sanidade pública. Hai un país novo, con emprego para a mocidade. Onde unha vivenda digna non é un luxo, senón un dereito. E un dereito fundamental da persoa que en Galiza ainda está por cumplir é o dereito a traballar e a vivir na propia terra. O meu compromiso é crear 50.000 novos postos de traballo de calidade, sobre todo dirixidos ás mulleres e á xente nova. Hai un país novo que crea na mocidade. Hai un país novo onde se respeta a nosa lingua e a nosa cultura. A Asociación de Galegos e Galegas que entende a Galiza sin complexos, que estamos orgullosos de sermos galegos, que non ten nada que ver con esa Galiza sumisa, esa Galiza chorona, esa Galiza do pasado que tanto lle gusta a Fraga. Aquí hai unha nova xeración de galegos e galegas que se abre camiño e que vai a ser ademais a protagonista do cambio o próximo día 19. Hai un país novo. É para todos. Eu quero vivir nese país. O 19 de xuño, vota por un país novo. Vota BNG. Vota Anxo Quintana. En política, para poder facer algo positivo, hai que ter principios e valores.